Algo ultrapassou as estrelas acima de Marte. Outubro de 2025. En cuanto ás cámaras noturnas do Perseverance registramos impresionante clarao a 60 km por segundo, alinado a velocidade e ao momento do histórico sobrevoo de Marte pelo visitante interestelar 3/diagonal Atlas. As sondas orbitais programadas para Marte paran de funcionar e as imagens brutas somen no veicio. Enseguida, relatos nao confirmados de varios objetos veloces e enigmático clarao verde deixan a comunidade científica en alerta máximo. As primeiras fotos do sobrevoo de Marte sugerían algo incomún. Comportamento que nen un cometa conocido exhibiría, e as divulgacoes oficiais de dados trabaran ben na hora en que as explicacoes eran cruciais. O que se pasou naquelas sequencias perdidas? E eses indicios poderían alterar o que entendemos sobre visitantes interestelares? No día 2 de outubro de 2025, Stephen Burns, unha personalidade reconecida no universo da astronomía amadora, compartila lapso temporal de 9 minutos do ceu noturno extraído do arquivo de imagens RAW do Perseverance. A montagem, formada por unha serie de cuadros sucesivos, revela unha lina fina como lamina que atravesa o panorama estelar marciano. A velocidade aparente, de 60 km por segundo, salta aos solos de inmediato, superando con folga cualquier meteoro, satélite ou traco de raio cósmico habitual nos dados dos rovers de Marte. Para contextualizar, a sonda solar Parker da NASA, o artefato humano máis rápido, atinge 192 km por segundo, mas sono perihelio, ben no fundo do pouco gravitacional do Sol. Neste caso, a lina mantén ritmo constante a distancia de Marte, onde tais velocidades cabem apenas a errantes interestelares. A abordaje de Burns se precisa. Ele sobrepoe os cuadros brutos ao catálogo fixo de estrelas, ajusta a escala de pratos con base en separacoes estelares conocidas e verifica cada marca temporal para garantir coherencia. O movimento da lina é calculado en relacao as estrelas de fundo, cuadro a cuadro, eliminando cualquier defeito fixo da cámara ou impacto de rayo cósmico. Ao corrigir falas de cuadro e confrontar con cartas estelares públicas, ele libera o conjunto completo e convida a galera a recriar a descoberta ou desmontala. O impacto é inmediato e explosivo. Decenas de milares baixamos cuadros, refacema sobreposica o e discutem se a lina é auténtica, erro ou algo máis exquisito. A fama de Burns por precisao técnica e ceticismo dá credibilidade a súa revelacao. Ele mesmo alerta para a importancia de verificacoes externas, pedindo que ninguén pule para ideas radicais sen confirmacao independente da origen da lina. O raciocinio é evidente. Se os 60 km por segundo se confirmaren, a trayectoria coincide quase perfeitamente como movimento celeste previsto para o 3/diagonal Atlas. Agora, a responsabilidade se espala. A turma amadora abraca o enigma. Alguén máis consegue recriar a irregularidade, ou ela vai se desfacer sob análise máis dura? Forums online fervem así que o lapso de Burns vira público. En poucas horas, centenas de analistas independents pegamos cuadros do Perseverance, ansiosos para validar ou refutar a lina de 60 km por segundo. A controversia se divide rápido. Algúns celebran acertos, montando os cuadros con roteiros personalizados. Eles juran ver nao só o rastro principal, mas sugestos de outros movedores rápidos nos dados de 3 de outubro. Outros, con métodos alternativos, soen ser gan ruido. Troca de farpas sobre superajuste e caca a fantasmas gana forca. As 00003 UTC, rápido clarao verde surge na animacao de time. A anomalía en nivel de pixel desperta unha onda de teorías. É evento de emisao genuino ou mero golpe de rayo cósmico intensificado pela sobreposicao forcada? Equipes rivais fucamos canais de sonar, debatendo calibracoes e configuracoes de filtro. Algúns defendem que o clarao verde faz sentido químico, unha lina de emisao cometaria. Críticos rebate que a atmósfera rarefeita de Marte e as peculiaridades do sensor da cámara tornames ses claroes máis propensos a ser ecos digitais do que eventos reais. A escasez de imagens brutas e sen tratamento só aumenta o misterio. Sen acceso aos arquivos FITS originais e aos dados de telemetría da cámara, toda a afirmacao fica no ar. Testes estatísticos de relacao sinal ruido,
consistencia cuadro a cuadro RGICAO de rayos cósmicos viram campos de batalla. Ademoran al Iberacao oficial de dados, sem despejo rápido de Paiplan nem roteiros de Calibracao, atica as dúbidas. ¿Eso o atraso común de mis soes como albos móveis, ou algo intencional? A irritacao da comunidade aumenta. Alguns cobran intervencao de instituicoes, presionando NASA ou ESA para intervir e resolver as brigas técnicas. Outros investén pesado na análise open source, compartilando códigos e montagens parciais na busca por validacao colectiva. A veracidade do sinal paira no ar, seu destino agora atrelado a se as campanas orbitais de Marte vindouras trarao imagens decisivas e verificáveis por terceiros. Marte, por unha breve janela no inicio de outubro, virou o ponto de observacao ideal no sistema solar para o visitante interestelar. 3 orbitadores, o MRO como ICRISE, o Trace Gas Orbiter da ESA equipado como XIS, e o Mars Express como HRC, todos designados para capturar o 3 a 9 miloes de km. Iso equivale a cerca de 75 veces a distancia da Terra á Lua. O abismo tao imenso que até a cámara máis afiada en Marte, o ICRISE, captaría o objeto como pouco máis que unha mancha borrada. Súa resolucao no melor cenario estica a campana de mando unha coordenacao impecável. O plano de observacao de cada satélite dependía de previsoes precisas do sistema Geraisens do JPL, actualizadas diariamente conforme a trajectoria de 3/diagonal Atlas se refinaba. As naves espaciais precisaban desviar de seus apontamentos habituais en direcao a Nadia, por veces en varios graus, para seguir o ponto minúsculo en movimento contra o ceo profundo. As limitacoes a bordo impedíamos rastreamento en tempo real. Cada imagen era instantáneo baseado na precisao de cálculos de última hora. Para objetos a distancias interplanetarias, até pequeno erro na efeméride podería resultar en fracaso total. A medida que a pasajem se aproximaba, as equipes de instrumentos lidaban con prioridades conflitantes, otimizando o tempo de exposicao, reducindo a contaminacao por rayos cósmicos e liberando largura de banda valiosa para o envío rápido dos dados. Cada cuadro sería examinado minuciosamente en busca de indicios de estructura. 3/diagonal Atlas era corpo sólido único, aglomerado fluxo de fragmentos ou algo máis peculiar? Nesa distancia, apenas características de decenas de kilómetros de extensao podían ser resolvidas. As faixas de sonar, se obtidas, poderían desvendar impresoes químicas, como tracos amplos en verde, azul ou vermelo sugerindo unha composicao exótica. Os riscos eran elevados. Con telescopios terrestres ofuscados pelo brilo solar, os orbitadores de Marte oferecían a única visao clara. A expectativa era directa, se algo incomún ocorrese, como fragmentacao, jatos ou companeiros, esas imagens serían as primeiras a revelalo. Toda a operacao era unha corrida contra a geometría, o movimento e o tempo. Sen imagens brutas. Esa é a expresao que resoa en todas as discusoes en cuanto os días pasama pos a pasajem por Marte. Normalmente, os dados de orbitadores marcianos, especialmente de eventos de destaque, chegan aos arquivos públicos en poucos días após o recibimento, ao menos na forma nao calibrada. Desta vez, nada. Nem do ICRISE, nem do CASIS, nem mesmo os cuadros rápidos de visualizacao do Mars Express. O silencio é total, interrompido apenas por actualizacoes de status do tour, que sugeren calibracao continua e garantía de cualidade. Dentro do JPL, as equipes de imageamento enfrentam unha presao distinta. O problema vai alén de largura de banda ou atrasos burocráticos. Trátase do risco de divulgar cuadros cheos de impactos de rayos cósmicos, píxeles quentes nao corrigidos ou pilas desalinadas que poderían ser confundidas con fragmentos reais ou jatos. Para o albo en movimento como 3/diagonal Atlas, cruzando o ceo a 60 km por segundo, os procesos padrao falam. A ecualizacao de campo, a correcao geométrica e a calibracao radiométrica precisan ser refeitos do xiro. Até os melores filtros de rejeicao de rayos cósmicos, ajustados para paisagens marcianas de movimento lento, ten dificultade en diferenciar o traco interestelar auténtico de unha partícula carregada errante. O responsável pelas imagens no JPL, sopo peso do escrutinio público, describe o procedimento como unha disputa contra erros e expectativas. Cada cuadro debe ser verificado cuanto a desvíos de registro.
A efeméride prevista al inouse como ceu real? Rayo cósmico ou partícula solar de X ou traco isolado que podería ser interpretado como objeto compañeiro? Nesa operacao, até a pila de imagens, paso rotineiro, vira campo minado. Desalinamento mínimo gera artefatos multiplicados. Uma sobreposica o excesiva pode apagar características reais útis. Os perigos sao evidentes. Liberar cedo de máis e fantasma digital pode desencadear alboroco mundial. Atrasar de máis e surge macusacoes de encobrimento. A equipe de calibracao abanca cuadro a cuadro, comparando o movimento previsto do albo como os rastros reais nos pixels, marcando anomalías para análise manual. Todo fragmento candidato, todo clarao estrano e registrado, discutido ou liberado ou elevado para investigacao. Ninguén no JPL afirma que o atraso seja praceroso. A verdade é engarrafamento de prudencia, priorizando a integridade científica sobre a rapidez. Mesmo en cuanto o mundo aguarda, o próximo lancamento terá de responder a máis do que mera curiosidade. Ele precisará probar como evidencias se as cámaras de Marte capturaran núcleo isolado, grupo de fragmentos ou algo que exija unha explicacao inteiramente nova. O brilo verde de cometa avistado a miloes de kilómetros de distancia costuma ser caso resolvido. O dicarbono ou C2 emite unha asinatura verde intensa cuando a luz solar rompe seus lacos moleculares, mecanismo tao confiável que cacadores de cometas o usan como unha marca química distinta. No caso de 3/diagonal Atlas, a narrativa se complica. Relatorios de durante a janela de sobrevoo de Marte, unha breve faísca verde foi registrada ás 0003 UTC en algunhas sequencias de imagens da Perseverance. A conclusao é direta, se esa faísca fora auténtica, indicaría a presenca e a actividade de dicarbono na coma. No entanto, os espectros preliminares iniciais obtidos pelo Mars Express e pelo TGO sugeren o contrario. As bandas de emissao de C2 esperadas aparecen fracas ou ausentes, dando lugar a unha composica ou volátil abundante en dióxido de carbono e pobre en cadeas de carbono tradicionais. En termos laboratoriais, unha faísca verde sen dicarbono representa unha contradicao. A física comentada Padrao Nao oferece explicacao simples para espectro que emite luz verde, mas carece das bandas do cisne en 516 e 563 nanómetros. Caso a sonar seja legítima, iso exigiría mecanismo inédito ou contaminante novo e macao. Especialistas en espectroscopia, habituados a investigar falsos positivos, recomendan prudencia. Semespectros calibrados e sincronizados como instante exacto da faísca relatada, o paradoxo químico continua sen verificacao. A sonar verde foi evento de emissao real ou artefato digital resultante da sobreposicao de imagens e ajustes de sonar? En cuanto aos dados brutos dos orbitadores de Marte Nao foren liberados, a única forma de esclarecer a contradicao é por medio de espectros confirmados directamente pelos instrumentos. A próxima etapa de divulgacoes precisará demostrar, píxel por píxel, se a química de 3/diagonal las realmente desafía as normas establecidas. Os dados espectrais da campana en Marte chegan como desafío a ciencia cometaria clásica. Relatos iniciais da equipe do Mars Express enfatizan unha asinatura de emissao dominada por níquel, en vez de ferro, invertendo o padrao visto en cometas do sistema solar. As linas de níquel, típicamente sutis ou ofuscadas pelo ferro, agora se destacan no espectro. Químicos planetarios, analizando as proporcoes, observan que en un modelo de formacao padrao antecipa esa jerarquía de abundancia. A irregularidade vai alén dos metais. Os instrumentos do Trace Gas Orbiter detectam unha mistura volátil en que a liberacao de dióxido de carbono supera o vapor de agua por factor de 10. Para o cometa se aquecendo próximo ao Sol, espérase que a agua predomine nesa fase. Aquí, o dióxido de carbono reina, como a agua oase inexistente. A geometría dos jatos adiciona outra sorpresa. Imagens de orbitadores de Marte, mesmo en escalas centrais, revelan unha pluma nao se estendendo para longe do Sol, mas propelíndose a frente. O antirrabo, orientado ao Sol e nítidamente delimitado. Ese jato declina de forma tao abrupta que os modelos de poeira enfrentan dificultades para reproducilo. A cauda clásica en forma de leque amplo está ausente.
En vez disso, a borda frontal da pluma é nítida, como M gradiente de brillo anormalmente íngreme. Equipes que executam simulacoes dinámicas calculam que apenas o M núcleo muito grande e denso podería manter tal pluma sem se desintegrar ou desviar da trajectoria. Grupos de rastreamento determinam a masa do objeto monitorando aceleracoes nao gravitacionais, leves impulsos de jatos ou de gaseificacao irregular. Para 3 /diagonal Atlas, o resultado é o silencio. Mesmo como actividade visível, súa rota segue o arco gravitacional previsto de maneira quase impecável. O limite inferior implícito sugiere algo con pelo menos 10 biloes de toneladas, máis asteroide do que cometa. Cada anomalía é documentada, discutida e acumulada en UM2 e en expansao. Modelos naturais sao forcados a justificar a química, a dinámica e a masa imensa. A tensao aumenta a medida que a comunidade científica avalia se esas características indican un objeto que apenas reformula o manual dos cometas ou algo que nao pode ser considerado puramente natural. A Vive, reconocido por expandir os limites da pesquisa interestelar, intervén no debate como cálculo instigante. Súa equipe executa modelos orbitais, retroprojetando a trayectoria de 3/diagonal las ao longo de décadas para verificar posible sobreposica o como famoso sinal WOW de 1977, o burst de radio de 72 segundos M1. 420 MHz, alina do hidrogenio. Utilizando JPL Geraisen se simulacoes de Monte Carlo, eles calculam a probabilidade de tal coincidencia posicional no ceo en cerca de 0,6%. E infrecuente, más viável. A lina do hidrogenio carrega peso especial en círculos de SETI. Trátase da frecuencia máis plausível para sinalizacao interestelar. O grupo de Lowe defende que, se algún objeto merecese acompanamento radiodireccionado, sería que atravesa as coordenadas do WOW e viaja a velocidades interestelares. Pesquisadores de SETI, sempre cautelosos, alertan para as armadilas, incertezas posicionais, a inmensidade do ceo e o perigo de raciocinio retrospectivo. Aínda así, a precisao de sinal de banda estreita na lina do hidrogenio permanece o criterio ouro para a artificialidade. A natureza nao emite en canais tao precisos. Con 3/diagonal las agora atrás do Sol, a dúbida persiste, a próxima janela de radio revelará algo alén do silencio? Após 29 de outubro, 3/diagonal las entra en unha zona de eclipse solar, obscurecendo observadores tanto na Terra cuanto en Marte. Pelos próximos 5 semanas, nenun telescopio conseguirá monitorar súa posicao, luminosidade ou estrutura volucao. Esa interrupcao nao é rara. O perihelio sempre impoe unha pausa obrigatoria, limitada pelo ofuscamento solar e pelos protocolos rigorosos de seguranza de naves espaciais. Ao longo de novembro, cientistas planetarios, astrónomos amadores e defensores de asignaturas tecnológicas acompañan o calendario, aguardando o inicio de decembro, cuando o objeto resurgirá no ceo antes do amanecer. 4 métricas principais de dominar a lista de observacao. Brillo geral, percurso en relacao as estrelas de fundo, forma da cauda ou jato, e asignaturas espectrais. Cada será examinado en busca de alteracoes. O objeto se fragmentou, enfraqueceu ou desviou a rota. A próxima oportunidade é curta, porén crucial. A confirmacao dependerá do que surgir daquela sombra solar e se os dados coinciden comas projecoes ou intensifica o enigma. Separar o sinal do ruido inicia como unha escada simples. Na base, a reprodutibilidade. Características auténticas, sejam tracos, claroes ou companeiros, precisamse manifestar en pilas independents, con carimbos de tempo e efemérides alinadas entre equipes. Artefatos, por outro lado, desaparecen ao alterar os fluxos de procesamento ou calibracoes. Enseguida, validacao en múltiplas bandas. Corpo real debe se registrar en maíz de filtro ou comprimento de onda, con proporcoes de sonar que facam sentido físico. Anomalías artificiais costuman piscar en único canal ou inverter cores sob procesamentos variados. Acima disso, marcas geométricas e dinámicas. Compañeiros verdadeiros debense deslocar en paralelo, rastreáveis en trayectorias previstas, e preservarse para cao constante, sen saltos ou borroes conforme a orden das pilas. No de grau superior, manobra ou estrutura, movimento intencional,
radio en banda estreita ou geometría repetitiva. Esses são quase impossíveis de a natureza imitar. Cada alegacao sobe esa escada, enfrentando probas máis rigorosas a cada nivel. O onus da comprobacao aumenta como a usadia da afirmacao. O placar está en aberto. Registre cada irregularidade, exija evidencias e deixe os dados falaren. Químicamente, 3 desafiadores para o modelo de cometa de Ibarra-Atlas. Suapro por cao de níquel para ferro, composicao rica en dióxido de carbono e pluma masiva de madeira solar se destacan. No entanto, a proba máis vital segue oculta do público. A traxectoria projetada do objeto sobrepóese a localizacao do sinal WOW de 1977, con probabilidade calculada de 0,6%, más nenuma detectao de radio independente surgiu até agora. A medida que Ibarra-Atlas se aproxima do perihelio e de blackout nas observacoes, os fatos exigen paciencia e precisao. Até o próximo lancamento de dados, o misterio persiste. Temos enigma interestelar, unha pila de irregularidades e respostas nao confirmadas. Apenas as evidencias e o que faremos con elas enseguida.